A desconexión da realidade chega ao punto de que un deles cree que lle foi extirpado, trasplantado o pene de outra persoa, é a súa única preocupación, e outro deles que cree que ten un dispositivo explosivo no peito. Ricardo e Alberto están en prisión provisional desde maio de 2024 cando sucederon os feitos. Segundo a defensa, padecen esquizofrenia e trastorno bipolar e daquela deixarán de medicarse. Os seus síntomas empeorarán e tamén a animadversión cara a seu pai. Cando eles son detidos, e o pai di que levaban un mes a medicarse, que empezaron a chenche la casa de velas, vestían de blanco, os veciños creían que se fixeran panaderos, era porque estaba empezando a facer vudú. A vítima e pai dos acusados declarou que o 10 de maio de 2024 estaban no salón lendo no ordenador cando un dos fillos lle desenchufou e ambos os dous empezaron a golpealo coa pata dunha cadeira e outros obxectos. Logo saiu á rúa ensanguentado buscando axuda e auxiliárono un veciño e un axente da policía local. Na inspección da vivenda, os gardas civís destacaron que os cuartos dos acusados estaban cheos de rituais de vodú. A defensa aboga por unha eximente incompleta que mesmo poidan cumplir a pena nun centro psiquiátrico. A Fiscalía solicita 9 anos de prisión. O pai rexeitou calquera tipo de indemnización que lle correspondera e declinou exercer a acusación contra os seus fillos.